moción que o BNG registrou no Concello da Rúa para debater no seguinte pleno, que vai ser o pleno ordinario do mes de maio. Nos incluímos outra serie de apartados vinculados a estas últimas novidades que, como sabedes, temos denunciado públicamente tamén, non só desde o BNG, senón tamén, neste caso, desde o propio Concello, non? Desde o grupo de goberno municipal, que ven primeiro, que pasa primeiro polo peche nos últimos meses xa das farmacias en horario de guardia. Sabes que fai uns meses que as farmacias que están no Concello da Rúa non están a facer guardias, non fan parte do ciclo de guardias, o que obliga a cidadanía do noso Concello a terse que desplazar até o barco para un servizo que antes estaba garantizado no noso Concello, non? Coa dificultade que eso entraña. O barco non é ir ao hospital comarcal, o barco igual che toca vir a, por exemplo, non entendo pasar, vir á farmacia de Viloira, non? Que fai parte das guardias, que obliga a uns desplazamentos que a nos parecen absolutamente inaceptables. Isto se debatiu e se aprobou unha moción para reivindicar esa reapertura xa no último pleno, no penúltimo pleno municipal, pero a Xunta de Galicia non fai caso. E agora neste que ven, levamos esta mesma moción que a quixemos ampliar para falar non só desa base do 061, sino para falar do recente peche do Centro de Saúde da Rúa tamén os sábados, non? Se deu a circunstancia, por exemplo, acabamos de pasar a Semana Santa, foi a primeira semana no que se materializou este peche, polo tanto a xente da Rúa estuvo sin servizo médico no noso Concello durante 4 días continuados, de xoves a domingo. A xente que necesitou acudir a un facultativo polo motivo que fora, tuvo que desplazarse até o PAC no barco, no horario do PAC, ou até as urxencias no seu caso. Nos parece un chanzo máis no deterioro da atención sanitaria da xente da Rúa, neste caso, que me toca representar, que teño a honra de representar, un chanzo de deterioro que desde logo non estamos dispostos a asumir por parte do Concello, como xa anunciamos a semana pasada. Transmitimos oficialmente á Consellería o noso rexeitamento deste peche e tamén os instamos a que o reconsideren e que reabran un centro de saúde que tradicionalmente abriu, ademais, durante os sábados pola mañá. Ten en conta que o Centro de Saúde da Rúa é un centro de saúde que abre únicamente en horario de mañá, por lo tanto xa todas as tardes nos obrigan a desplazarnos ao barco, ahora temos que desplazarnos todas as tardes e tamén os sábados, non? O cual, nun concello como o noso, que ten unha poboación avellentada e que obriga a facer un gasto, porque ao final, nestes contextos, non? Ademais dos tempos de atención, pois o seguinte, o gasto que tens que asumir para poder desplazarte hasta aquí, sin ter medios de transporte colectivo, que non ten coche, ten que pagar un taxi, todo este tipo de cuestións que temos que falar. Entón, bueno, comentarvos que nós, no que ten a ver coa Rúa, aparte da cuestión 061, que tamén secundino presentar iniciativas referidas ao peche dos centros de saúde, que nos parece un deterioro non só para a Rúa, senón para toda a comarca, porque o feito de pechar 4 centros de saúde que pechan agora para derivar todo o PAC implica que vai haber menos persoal atendendo a xente, vai supoñer, xa está supoñendo, un certo colapso no PAC os sábados pola mañá, e que tamén xa están detectando os traballadores e traballadoras do noso centro de saúde que tanto o venres como o luns teñen prácticamente duplicado o traballo, porque a xente ahora xa sabe que o sábado vai pechar, por tanto que fan é presentarse de urxencia tanto o venres como o luns cando poden, non? Entón, bueno, nesta dinámica na que estamos de recortar servizos sanitarios, vimos ahora unha manifestación polo neumólogo para a comarca, e o BNG creo que nesta cuestión sempre se ten posicionado do lado da ciudadanía, e así o seguiremos.